Os amantes das motos teñen unha cita en Sanxenxo no mes de setembro. Estamos a falarlles da 33ª edición da Concentración de Motos Internacional que se celebra ano tras ano na vila e que, segundo sinalou o rexedor, se estima que deixe nos estabelecementos de Sanxenxo en torno a 1 millón de euros. La importancia que tiene la concentración de motos para Sanxenxo. Nosotros calculamos que en ese fin de semana se van a gastar o se van a gastar la gente que viene aquí más de 1 millón de euros en esos 3 días. Por lo tanto, tiene mucha importancia para nosotros. Martín, como bo moteiro, sinalou que é unha actividade que non se debe perder e que debe contar co apoio da administración municipal. Y que se celebra el segundo fin de semana de septiembre. Por lo tanto, nosotros desde el ayuntamiento cada vez más nos vamos a implicar más porque es muy importante darle actividad a todos los fines de semana que no son plenamente julio y agosto. Y por lo tanto, yo creo que fue un calendario que se empezó haciendo ya hace años y ahora hay que reforzarlo, es lo que nos toca desde el ayuntamiento. O programa desta concentración está deseñada para todos os gustos e idades, iso sí, todo centrado no mundo da moto. Desde el viernes 8, a partir de las 5 de la tarde, que abrimos inscripciones, tenemos animación, música, vamos a tener algo de gogós, algo de stun, ya el viernes con un pase de Pablo Martiño, que viene uno de los mejores stunt portugués, va a traer motos, coches, un espectáculo de motor impresionante. El sábado vamos a hacer dos pases, lo mismo, música en directo, vamos a tener un escenario de zumba, una clase, una masterclass de zumba, de 6 a 8 de la tarde, música en directo, animación, gogós, fiesta sorteo, regalos. Vamos a tener, gracias a Estrella Galicia 00, cuatro entradas para el Gran Premio de Aragón. Y entre esos objetivos es, pues, que todo salga bien este fin de semana, que llenemos el pueblo de motos, que la hostelería pueda trabajar y apoyarnos en este evento. E o domingo terá lugar unha ruta por todo o concello que a bo seguro gustará a todos os presentes. Así que xa saben, do 8 ao 10 de setembro, se lles gustan as motos, teñen unha cita en Sanxenxo na concentración moteira do municipio, que tal e como sinalaba o presidente da entidade organizadora é unha das máis grandes de España e, sen dúbida, a máis grande de Galicia.